Unha muller de 58 anos faleceu electrocutada na súa casa, na parroquia viguesa de Saiáns. Os primeiros datos apuntan a que estaba limpando cando, por motivos que se descoñecen, tocou o sistema eléctrico do pozo. Os veciños da parroquia viguesa de Saiáns aínda están en shock tras a morte electrocutada dunha veciña de 58 anos. Os primeiros datos apuntan que a muller estaba soa na casa facendo labores de limpeza cando caeu nun pozo e tocou o botón do sistema eléctrico, recibindo unha descarga que lle provocou a morte. Os veciños correron a auxiliala, non sen dificultade, conseguiron sacala e trataron de reanimala mentres chegaba a ambulancia. Chamaron á casa e dicíndonos que había fallecido, que había tido un accidente. E foi ali onde estaba quitando pedras e eso, na zona esa onde tiñan o pozo. E debeu de caer, dar un rebalón ou algo, foise a tapa, unha fatalidade. Viñeron despois a ambulancia, me parece, a recuperaron un pouco, pero volveuse a quedar. Algunhas testemuñas apuntan que a muller estaba empregando unha mangueira limpando as escaleiras instantes antes do suceso, cando se puido achegar o grupo de presión do pozo. Os servizos de emerxencias desprazados ao lugar trataron de reanimala durante máis dunha hora sen éxito.